A CIGA denuncia a represión sindical na cadea de supermercados Mercadona. Nos centros de traballo instaurar unha especie de clima, digamos, de terror a través dun sistema de amonestacións e apercibimentos non regrados que son as actas. Non ten tipicidade, non caduca, non prescribe e, digamos que, 10 meses despois de que sucederá algo ou non, a empresa pode coller e decir que, bueno, fai 10 meses, pois non fixeche un cambio de hortaliza. Aseguran que este sistema deixa os traballadores indefensos ou non ter prazos para presentar alegacións. Tamén denuncian a presión a que están sometidos co sistema de valoracións individuais para a adxudicación das primas, no que se prexudica especialmente, din, os empregados que levan máis tempo na empresa. Por si reclamas tus derechos o por cualquier cosa así que a la empresa no le siente bien, si haces cualquier, por ejemplo, yo vine de una reducción de jornada que a la empresa no ve muy bien las reducciones de jornada, por ejemplo, y por el simple hecho de que haces cosas que a la empresa no le va bien o no les gusta, pues ya la forma de puntuarte ya va siendo distinta. Ante esta situación, os traballadores mobilizaránse este mércores ás 11:30 da mañá diante do supermercado da Rúa San Mauro. Ese mesmo día tamén está prevista unha concentración de empregados de Froiz, en concreto dos que traballan na central de distribucións do Marco. Reclaman a equiparación salarial cos compañeiros das instalacións de Lourido, en Poio. De igual traballo, igual salario, consideramos de que aquí existe unha desigualdade e unha discriminación tremenda e, polo tanto, temos que rachar con ela. Ou ben se disminúe ou ben se equipara, pero temos que a empresa o que queremos que se sente con nós e que intentemos abordar este problema, porque non pode ser que haxa tanta diferencia salarial facendo exactamente o mesmo traballo e sendo exactamente a mesma empresa. A diferenza salarial pode acadar os 200 euros, aínda que realizan o mesmo traballo cos mesmos horarios e quendas.